Veña. O corto viaxeiro viaxou por todas as clases do cole. E quedou así precioso. Pero nos, así solo lelo, nos parecía así un pouco xos. Entón, tamén imos contar. Imos cantar e contar. Queda aquí, despois, para que o podamos levar de préstamo na biblioteca escolar, vale? Un traballo de todo, vale? Unha cosa moi importante. A partir de agora, moita concentración. Cheiro de aventuras misteriosas.
de verdad era conquistar de cole todo o universo. Os colexios da contorna.